E agora que me duchei e ceei, cando me veu a idea de hora da rexouba quería contar iso, a conto de un comentario de Xoana Pintos que lle fixo gracia o de todopirolos.com, non? Cando dixo os de La Gallejidá son moi feministas, pero logo ves cousas e dis: "Mima, todopirolos". A reflexión conectábame con este home en concreto porque el é un home, adícase á política, poderíamos dicir que é ademais un tipo así bastante intelectual, é de La Gallejidá. Cando se adicaba a facer estes tweets que, sí, claro, poden contar que é unha brincadeira, todo o que ti queiras. É misoxinia e ademais, por iso eu digo de cando a devolvo digo que ás mulleres pásanlle estas cousas, que aparecen mortas por aí na Gavia, porque xogan, por iso é tan misóxino, con un medo que todas as mulleres temos. Ese medo a que un home nos faga mal. É así. Medramos vendo, xa independentemente da túa familia, medras vendo na sociedade, as mensaxes sempre están aí, non podes ir soa, pero cando ides 2 ou 3 non podedes ir soas. Daquela faise como a brincadeira, pero non é ningún tipo de brincadeira. É xogar cun medo real, que temos as mulleres. É misoxinia. É moi destacable que el parou e é moi probable que o partido lle pegase o toque. Eu son consciente do radical que é pola miña parte dicir: vou aí, se queres vir matarme, ven, quen queira vir matarme, eu vou estar aquí, e vou estar soa, polos camiños do monte. Eu sei que é moi radical, pero cando digo de que prefiro morrer libre que a vivir escrava, non é unha consigna. Cando eu digo que eu son coherente, non é unha consigna. O que máis había sentir é estar morta e non podelo ver. A miña dignidade está moi por riba do meu medo. A todo, en todo. Cando falo de vínculos, o medo á soidade fainos entrar en vínculos tóxicos onde un tipo xoga tamén co medo á soidade que é humano e xoga moitas veces con algo, con un patrón que sabe que está en nós, que é querer ser elixidas, que nos comparamos, e daquela falache das súas amigas, e co medo ao abandono que nos fai máis ansiosas arquetipicamente, e isto é así. É así. E ten que ver coa socialización. A miña dignidade está por riba deses medos. Non é que eu non teño eses medos. Non é que eu non me criei necesitando ser elexida e validada polos homes. É que eu, o de construírme, explícase moi ben explicando que puxen a miña dignidade por riba de como se me socializou. E por riba da dor que me causa, e que creo que nos causa a todas as persoas e ás mulleres en particular, cando un home nos rexeita ou nos abandona ou xoga a iso. Eu puxen a dignidade por riba. Teño o mesmo medo que as outras. Tamén o puxen en tanto a estar soa. Hoxe tomaba algo ao vir de traballar cunha amiga e estáballe contando: o sábado fun á foliada que ben o pasei. Estiven bailando e así. E dixo ela: quen me dera saber vivir coma ti, soa. E eu dixenlle que se aprende.
porque é certo, eu vou soa, e despois ali hai xente, e é a miña xente, mas non é a miña parella, nin por circunstancias vitais, as persoas cas que fai xeito quedar e ir xuntas no coche, non é isto. É dignidade, é liberdade. Ser libre é difícil. Ser libre sendo muller é difícil e ademais está penalizado. Váiseche xulgar. Señora soa con michis, ti non fagas caso, que estamos ben. Señora soa con michis, aquel non a quixo, o outro non a quixo, o outro non a quixo. Esa soidade non vai ser a admiración. A ver, mulleres como esta amiga miña, que eu as amigas tamén as teño contadiñas e son... Iso si é admiración, non? Pero a sociedade a min non me admira. Eu son a random de pacotilla, eu son a rara de Carballo, non se lle ve o pelo, pero logo apareces un día está bailando nun torreiro, vai só a adestrar a un ximnasio, sen ser realmente ela, non o sei, que vai con 3 amigas, e todo iso está penalizado. E calquer home só, é a rehostia. E vouvos dicir unha cousa, eu non coñecín homes sós que saiban estar sós como a min. Todos eses homes sós, ou a grande maioría, teñen 2, 3, 4 apps de citas. Están sempre con mulleres, ademais. Viven coa necesidade esa da validación e así. E aínda así admíranos por estar sós. As mulleres soas non se nos admira. Devalúasenos sempre. Eu seino. Nas conversas nas que non estás, eu xa non estou en case ningunha así, devalúaselle. Hai xa un tempo, un ano e pico ou así, un paisano que eu coñezo contoume que estaba nunha conversa con outro paisano que me coñece de moito antes, e outro paisano, este preguntoulle por min, non? E, hostia, parece unha tipa así como superinteresante, super falangeira e tal. E el díxolle, é maravillosa, pero é unha tipa complicada. Sobre de nós non vai caer esa admiración de, hostia, Patiño é unha tipa, como di esta amiga miña, joder, que ben sabe vivir soa. E ademais, é certo, a miña vida social é unha vida que saio soa para bailar, saio soa a camiñar ao monte, vou soa ao ximnasio, e despois ali hai xente ca que eu socializo, non? Esa socialización máis superficial, na que non hai vínculo real cas persoas. Son eu soa, indo a lugares. E iso, para a sociedade, fala mal de min. Non se admira como se admira nun home. E doe. Doe moito ser tan libre, resolta, decidida, digna, si? Non conformarte con calquera merda por non estar soa, e que non haxa recoñecemento por iso. Non, aínda que te recoñezan algunhas persoas, non? Que iso non sexa a imaxe do que eu me sinto, unha persoa exitosa como ser humano. Claro que doe. E esa tamén é unha loita diaria, co teu ego.
así. Que non sei como cheguei aquí, porque eu quería falar de que os tipos de esquerdas tamén son uns misóxinos. Pero bueno, será por internet, para gravar e subir vídeos.